Continuamos con todos vostedes nesta edición de Falemos. Lle damos a boa noite e a benvida a Manuel Flores. Ele é portavoz do Partido Socialista no Concello de Portas. Benvido, moi boa noite, como estamos? Hola Antonio, moi boas noites. Bueno, que tal e que balance facemos? A primeira vez que ven nesta legislatura se presentaba como, por primeira vez tamén, como candidato fai un ano, no mes de maio do ano pasado. O Partido Socialista en Portas subeu un concelleiro con vostede, tiña un e hoxe ten dous concelleiros. Bueno, que supuxo para vostede e como fai ou que balance fai neste ano épico que leva ao frente do Partido Socialista como portavoz? Bueno, eu, como ben dixe, é a segunda vez que estou como na política, digamos, activa no Concello de Portas. Na anterior legislatura pois estuve como número 2 da candidatura. Non tuve a suerte de ser concelleiro, pero bueno, nesta legislatura pois me presentei como candidato e a verdade é que sentín un apoio bastante importante, podendo conseguir un escaño máis dentro do Concello de Portas, e a verdade é que me congratula, non? Gracias a un equipo de xente que me pudo estar aí apoiando tamén, e a verdade é que moi ben. Digamos que este ano, pois, de momento, pois, estou collendo un pouco de experiencia, porque non estaba moito ao tanto do que era o Concello, do que pasaba nos entresijos do Concello, porque, como xa me dixen antes, non había sido concelleiro, pero agora pois, me vou un pouco adaptando á situación, e vexo que hai moitas cousas que realmente non se poden facer, hai moitas cousas que non estaban ben feitas, e o que tratamos sempre é de intentar mellorar, entrar en temáticas importantes para que realmente Portas poida crecer e poida mellorar, a pesar de ser un concello moi pequeno, pero bueno, non está de máis colaborar en ese aspecto hacia os veciños e hacia os votantes que nos votaron nestas últimas eleccións. Claro, refrescamos os datos á audiencia. Portas é un concello que conta con 2.850 habitantes en números oficiales. Sí. O Partido Popular alcanzou 7 concelleiros, maioría absoluta, con Ricardo Martínez, que é o alcalde, BNG 2 con Arturo Fontán e PSOE 2 con Manuel Flores. O balance da legislatura, que balance fai do alcalde desta xestión deste casi ano e medio? Bueno, neste ano e medio, digamos que sigue todo na mesma situación, sigue todo como estaba. A fin de cuentas, fai 4 anos, na anterior legislatura, o Concello presentaba unha apatía bastante grande dentro do que se podía facer en Portas. Seguimos agora neste ano que levamos agora de legislatura, levamos un pouco na mesma tónica. O que tratamos un pouco é tamén nós de forzar un pouquiño a máquina e que espabilen neste aspecto, porque Portas é un concello que realmente pode ter moitas salidas, pode ter moitas cousas poden facer neste concello, e realmente nós o que queremos é someter un pouco de presión ao alcalde para que poida salir adiante este concello e facer cousas, non estar sempre na mesma dinámica de o que surja, o que seguimos co mismo. E estamos un pouco metendo un pouquiño de presión e colaborando tamén no que se pode, porque, a ver, tampouco non é todo negativo, non? Hai cousas que realmente, se se fan ben, hai que decirlo tamén, non todo é malo. Claro. Pero o que queremos nós é que as cousas se fagan de acordo un pouquiño ás necesidades da población. O sea, hai que levar un orden, hai que levar unha xestión un pouco máis acorde ás necesidades da xente. O que non se pode estar prometendo cousas, dicindo cousas, e despois ir por outro lado facendo o que vai surxindo, non? Eso non é así. Hai que facer as cousas un pouco no plan de decir, bueno, hai que ter unha previsión do que se vai facer e facer unha xestión adecuada para cada cousa. Que necesita Portas, señor Flores? Bueno, Portas necesita moitas enumere, logo entramos en detalle, pero polo menos así un pouquiño a nivel de titulares, como nos gusta decir por aquí. Bueno, non sei cando foi que presentamos cando foi das eleccións, presentamos a nosa candidatura, tiñamos 3 pilares fundamentais, e creo que son
principais, non? Nós o que plantexábamos á xente é que Portas tiña unha gran demanda de ter o saneamento integral completamente feito. O sea, Portas non ten todavía o saneamento como ten que ter, hai moitas parroquias, as 4 parroquias que conforman o Concello de Portas, algunhas pois ainda non chegan á mitad do saneamento que teñen que ter. Eso eran dos pilares fundamentais, non? Outro pilar era o tema do tecido industrial. En Portas non hai un parque empresarial, non temos empresas. Claro, eso que significa? Pois significa, ainda que pois entremos en máis detalles, significa sí, claro, que a xente non ven a Portas. A xente non, se non hai tecido industrial, non hai empresas, pois a xente se marcha de Portas, non? De feito, os últimos 10 anos Portas perdeu 182 habitantes. Cada vez perderemos máis, porque a xente non se asenta en Portas, non? A parte de outras cousas, como pode ser, bueno, pues problemas de vivenda, de adecuación, de permisos, de licencias, todas as cousas. Eso sería un dos dous pilares fundamentais que Portas, pues, bueno, necesitaría en este caso. O terceiro non me recordo ahora mismo, pero bueno, xa me sale. Bueno, ahora entramos. Sí. Portas ten uns orzamentos de aproximadamente os 2 millóns de euros, non? Sí, sobre 2.200.000 creo que é o orzamento. Pero para investimento queda moi poquinho, porque estamos falando de 80, 100.000, non? Mais ou menos. Sí, bueno, polos últimos datos que nos dou o alcalde, creo que alrededor de 200.000 euros é o que queda de orzamento para Portas, non? Sí, o sea, un 10% claro, aproximadamente ou menos. Sí, de acordo que, sobre todo, os plans, a participación social, o tema do tema dos maiores, o SAP, e todo este, pois, acapara moito presupuesto. O tema dos gastos fixos que hai no Concello, pois, acaparan moito presupuesto. Pero, bueno, hai outras cousas que se poden tamén lograr, non? O tema das subvencións, o tema de diputacións, o tema da Xunta de Galicia, bueno, por aí é por onde creo que hai que ir tirando e ir recollendo diñeiro, non? Xa sabemos que bueno, o presupuesto é moi pequeno, pero, bueno, hai que buscar outras alternativas, iso é o que pretendemos, non? Entramos en materia, se lle parece, señor Flores. Xestión, o Pexón aprobado na legislatura anterior. Como está a xestión urbanística nun concello tan rural, tan pouco urbano, licencias de obra, como está, digamos que a arquitecta ou aparelladora do concello, que lóxicamente os concellos así pequenos non poden ter a tempo total, teñen a tempo parcial, e entón, isto como dificulta ou como se conxuga ou que ale, digamos, que a medida que propón o Partido Socialista. Sí, vamos a ver, o Pexón aprobouse en maio do 2021, teño que decir que este Pexón se aprobou un pouco despois de moitas rectificacións feitas en anos anteriores, se aprobou un pouco con alevosía e nocturnidade, porque non hubo pois opción a moitas reclamacións, a xente non se enterou nin siquiera que se había aprobado o Pexón. Que pasou? Que eso conlevou a que houve que facer varias rectificacións, houve varias denuncias, houve varias rectificacións, e en algunhas delas pois lle costou ao Concello máis de 10.000 euros facer algunha rectificación, porque que pasa? O Pexón se está mal, se alguén reclama, hai que rectificalo. O rectificar, eso ten que rectificar a empresa que fixo o Pexón. Iso leva un coste añadido, que por desgracia pois o paga o Concello, non entendo por qué, porque se equivoca ou se o fai mal a empresa que o fai, pois terá que pagar a empresa, pero en este caso paga o Concello. Entonces, pois, esta reclamación foi feito a través dunha demanda que fixe un propietario, que esta demanda quedou fixada en sentencia do Tribunal Supremo de Galicia, e non hubo máis remedio que rectificar isto. Hai moitas queixas, hai un Pexón para min mal feito, hai moitas zonas que non teñen sentido de como se poden aprobar este Pexón tal como está, pero temos que tragar, porque non hai outra forma, non? Entonces, nós o que propoñíamos en este caso é que o Pexón, pois, antes de aprobarse ou antes de facerse, pois, houbera, pois, que a xente pudera ter a opción de poder reclamar ou pudera botarlle un vistazo, pudera velo, entonces, pois,
porque eso tamén se podía haber levado de outra forma, se podía haber consensuado cos distintas parroquias, pois facer non sei, unha comisión de xente de cada parroquia, non sei, pedir consello, ou realmente, non sei, con técnicos máis especialistas que puderan decir en cada parroquia a necesidade, como se podía facer. Isto se fixo así deprisa e correndo, e as cousas depresa e correndo nunca salen ben, iso está clarísimo. Sobre todo sobre a arquitecta que me preguntabas, a verdade é que foi un triunfo ahora mismo, porque co incremento dos orzamentos deste ano, pois o que se fixo foi que a arquitecta pudera dedicarlle tempo exclusivo ao Concello de Portas, porque antes solamente viña 3 días á semana, un día iba a visitar as zonas que requerían as obras que estaban feitas ou que había que facer, outro día atendía ao personal, igual que tiña moi pouco tempo, había máis de 150 expedientes pendientes de resolución, vamos, eso non era factible, non? Entonces, agora, si a arquitecta municipal traballa todos os días, e penso que é unha boa maneira, porque iso tamén o propuxemos nós no noso... Claro, os veciños necesitan facer obras, un muro, non sei que, unha casa, unha reforma, necesitan flexibilidade, non estar aí anos ou meses sin poder facer cousas que, ademais, en moitos dos casos son urxentes, non? Sí, é máis, algún arquitecto de Caldas, consultado con el, decía que o récord que tiñan eles dunha licencia municipal a tiñan en Portas 7 anos de espera por unha licencia municipal para construir unha casa. Iso é inasumible. Iso, claro, como vai vir xente a Portas a facer unha casa? Se sabe que non hai maneira de conseguir unha licencia. Bueno, polo menos agora, espero, supoño que isto se vai a solucionar, e, bueno, iso é unha cousa positiva para... Se lle parece, señor Flores, repasamos as 4 parroquias. Como están a nivel de limpeza, de mantemento, incluso de melloras nas vías, nos camiños, en fin, nos servicios que ten que prestar o Concello? Bueno, eso quizás sea o talón de Aquiles de todos os concellos, non? Sobre todo de Portas, que é un concello pequeno, a limpeza, as carreteras, bueno, en fin, eu entendo que Portas, por desgracia, ten moi pouco personal para poder traballar, digamos, a pé de obra, non? As parroquias, bueno, teñen Portas, ainda que sea un concello pequeno, son 22, casi 23 kilómetros cuadrados de territorio, e queiras ou non se queira, ten moito que limpar, non? O que pasa que, bueno, nós exiximos sempre, cando vamos a un pleno, quizás é o punto, digamos, fixo de todos os plenos, que decir, que pasa ca limpeza dos arroyos e das pistas, que pasa ca limpeza, cas cunetas, que pasa, porque evidentemente se fan correndo, porque, bueno, o trator cada 2x3 temos un trator que se dedica a facer a limpeza das cunetas, cada 2x3 está roto, rompe, outra cosa que tampouco hai personal para levalo, non hai que no conduzca, a veces ten levado o propio alcalde, ten feito o propio alcalde andar a limpiar co trator, entón, eso non pode ser así, eso hai que ter personal, se non se pode facer a través do Concello, haberá que facer a través de algunha empresa exterior, eso hai que telo, os camiños hai que mantelos limpos, e sobre todo as cunetas, e máis que nada por o tema do perigo dos incendios. Este ano na miña parroquia, que son de Briallos, se limparon no mes, fai 15 días ou 3 semanas se limparon, no mes de outubro prácticamente, non ten sentido, o sea, se ven un incendio no mes de verán, iso hai que limpiarlo antes do verán, non despois do verán, non ten sentido, para que veñen as choivas, agora que tal, tampouco non ten, bueno, ten sentido porque é necesario que este limpio, pero hai atrancos coas chuvias. Exactamente, hai que limpiarlo antes e prevenir, isto hai que ter prevención sempre, non? Pero bueno, as pistas necesitan moitos arreglos, porque realmente, bueno, algún así que se asfaltan, eu non quero ser negativo en todo, porque a verdade é que hai que decir que hai cousas que se fan ben, por supuesto, pero deixa moito que desexar algunhas que están en pésimas condicións. Eu ainda fai pouco unha semana lle mandei
unhas fotos ao alcalde, porque teño boa relación con él en este aspecto, e digo, mira, oye, Ricardo, pasa isto nestas pistas, oye, actuade, porque sería bo que actuades antes de que isto veña a choiva e o desfaga máis, e haxa máis problemas, non? Entonces, bueno, se lle parece, señor Flores, somos máis breves, porque sí. senón vai ser o noso tempo. Sí. Entonces, metemos abastecemento de auga, porque, lógicamente, os lugares e as parroquias aquí hai que abastecelas. Tamén o que falaba vostede, o saneamento, que lugares ou que parroquias están máis saneadas ou integral ou non, e vamos sacando isto para adiante, que nos quedan tamén instalacións deportivas, entre elas a Escola de Música, sí. Vale? E facemos este capítulo, meta todo nun bocadillo. No mesmo... nun bocadillo. Bueno, no saneamento, quizás, aí é onde eu máis estou cabreado co alcalde. O saneamento de Portas é moi deficiente, as depuradoras, ou decantadoras en este caso, non funcionan, ese é o gran problema. Moitas delas pois, teñen o mantenimento é moi deficiente tamén, entón, pois están vertindo ao río, pois moitas veces o tema, o sea, porquería, pois que non pasa pola depuradora. Eso é moi grave. Hai que ter un mantenimento de depurador, de cantadoras, por poñer un exemplo, a decantadora de Briallos, que está ali no río Chaín, pois está feita para 100 veciños. Somos 150 casas. Perdón, para 150 casas, para 100 casas, somos 150 casas, non dá. Agora se vai enganchar, parece con convenio con Caldas, a zona de Penalta e a zona de Valsordo. Mais aínda para esa depuradora. Non pode ser. Na Ponte Chaín, cada 2x3, hai atascos, a xente protesta, vai a porquería por encima das carreteras, iso hai que tomar medidas. En Lantaño hai unha zona onde, por dicir, pois as aguas fecales van a unha fosa e desa fosa van a un regato e dese regato van ao río. Imagínese como pode ser eso. Eso non pode ser. Así, claro, veñen pois, o Seprona e veñen esta medio ambiente sanción, correcto. Eu estou moi cabreado con ese tema porque eso ten que ser de primeira necesidade e entonces pois eso non pode quedar así. Con respecto instalacións deportivas e Escola de Música. Bueno, instalación deportiva, pois se acaba de inaugurar, pois ainda fai pouquiño tempo, 15 días apenas, o campo de fútbol de Romai, de herba sintética, un campo de fútbol que, bueno, xa é unha promesa do Partido Popular de Portas desde 2015, e, bueno, parece que se fixo efectiva ahora, con irregularidades. O campo tuvemos moita controversia, tanto o partido do BNG como nós estuvemos pois seguido reclamando ao alcalde que as medidas do campo de fútbol non eran de todo reglamentarias, un campo de fútbol que tiña moito terreno para poder facer unha instalación adecuada, máis grande, pois realmente é o campo de fútbol de herba sintética máis pequeno, con medidas máis pequenas da comarca. Non entendo por qué. Pero, bueno, eu estuve ali tamén na inauguración, os accesos tamén, hai unha zona de aparcamento que se debía de arreglar porque realmente ali é lama e cando chove quedan os coches todos enterrados. Entón, Portas ten outro campo de fútbol de herba sintética, a verdade é que hai que reconocer que o Concello de Portas, con 2 pabellóns e 2 campos de ervas, ganamos a Caldas por maioría, non? Porque algún concello por aquí de máis habitante non ten 2 campos de fútbol de erva sintética, eso hai que decirlo, pero bueno, é unha cousa que, bueno, agora está así, 300 e pico mil euros que se gastaron, que, bueno, creo que se podían gastar de mellor maneira, creo. Escola de Música, señor Flores. Sí, Escola de Música. Bueno, a Escola de Música, pois, a semana pasada, pois, estuve tamén presente na firma do convenio que deu, en este caso, a Conselleira de Infraestructuras a firmar o convenio co Concello de Portas. A inversión do Concello son aproximadamente 600.000 euros que costa a Escola de Música. E aí tamén tuvemos unha controversia co alcalde, co Grupo Popular, porque nos queríamos que esa ubicación que se fixera na Azucreira, porque hai sitio suficiente para facer unha nova escola de música.
eles quixeron que se fixera nas antiguas escolas de San Juan, onde, bueno, xa ali ahora mismo están facendo, teñen ali a escola ahora mismo. Pero necesita moita reforma, non? Sí, moita reforma, sí, a verdade que eu estuve ali, era a primeira vez que estaba e me sorprendeu porque había moita humedade e os nenos ali non poden estar en esas condicións, en eso sí. O que sí tamén recalcamos o alcalde que, a ver, a obra ten un costo inmenso, son 440 metros, é unha reforma, 440 metros cuadrados, cun coste de 600.000 euros. Parecenos unha exageración tremenda, non? Cando en comparativa lle puxen o que é a Escola de Música de Caldas, que se fixo no 2019, se non se ben creo recordar, son 1.344 metros e costou 860.000 euros. Se miramos o porcentaje por metro cuadrado, pois teño aquí o dato, pero é unha barbaridade, 1.402 euros metro cuadrado a Escola de Música de Portas, 640 euros metro cuadrado o coste da Escola de Caldas. Isto parece unha aberración, e así o plasmamos e o dixemos no pleno, para que non estamos en contra de facer unha escola de música, ni moito menos, que o único que pretendíamos nos era, bueno, que isto se mirara, porque son moito gasto, e despois que, bueno, a ubicación podía ser outra, pero bueno, logo falaban tamén coa directiva da escola de música, pois tamén nos decían que bueno, que ali era o mellor sitio. Bueno, pois nada. Nos quedan 5 minutiños e temos que falar de moitas cousas, entre elas dinamización e desenvolvemento económico. Polígono da Peroxa, o Camiño Francés, o albergue da súa parroquia de Briallos, a Vía Verde, a rede... Bueno, como está todo isto? Facemos aquí tamén un bocadillo, porque se nos vai o tempo. Sí, bueno, vou empezar polo da Vía Verde, porque estuve vendo un pouco, falou aquí o alcalde nunha entrevista que tuvo aquí nesta casa, con o tema da Vía Verde. A Vía Verde foi impulsada polos concellos de Vilagarcía Caldas, sobre todo, Portas tamén, pois como estaba englobada, pois tamén colaborou, pero o gasto de Portas foi ínfimo, prácticamente a Vía Verde se fixo con un presupuesto da Diputación de Pontevedra, onde a Xunta prácticamente puxo moitos obstáculos para poder facela, non? Máis de 260.000 euros que invertiu a Diputación de Pontevedra en esa Vía Verde, e que realmente ten que decir o alcalde que dixo do outro día que, bueno, que se había feito un esforzo moi grande para facer eso. Bueno, o esforzo non fixeron ningún, realmente que non fixo, os cartos puxo a Diputación e que non fixo foi Caldas de Villagarcía. Agora, ainda incluso cando hai un problema e caen árbores, todo eso, pois ainda nadie vai cortar. Pero bueno, no tema de... Perdona, me decías do albergue, por exemplo. Claro, albergue, camiño, que supón de dinamización de... Bueno, para un concello pequeno que pilla unha boa parte de territorio que si pasa o camiño, como está o camiño, como está o albergue, que supón isto para Portas? Bueno, o camiño, a verdade é que, bueno, para Portas significa que, bueno, ali temos a verdade que o albergue dá moita vida ao tema, por menos á miña parroquia neste caso, ali hai unha cafetería tamén, últimamente se fixo unha mini cancha deportiva que dá pena, porque o previsto era facer unha cancha deportiva ali como é debido pos nenos, e ali se fixo unha mini cancha. Hai prometido un local social pos veciños de Briallos, que ao parecer, non sei se vai facer ou non, bueno, realmente, digamos que como polo tema de turismo, o que máis pode englobar a parte do Porta América, o que se pode decir de que pode presumir Portas, non? De ter, non? Creo que se debían facer máis inversión no camiño. Bueno, importa de verdade que tampouco non é que en Briallos tampouco non é que pase moito tramo, pero debíase facer algunha actuación máis no camiño para dinamizar un pouquiño máis eso, non? Bueno, se queres, pois, gustaríame falar tamén un poquinho do Porta América, porque tamén, a parte do Porta América, que é unha forma tamén turística de Portas, bueno, tamén te quería darche a noticia de que na zona da Azucreira tamén o Concello comprou 30.000 metros cuadrados máis de terreno dentro da zona da Azucreira, con un coste de 400.000 euros,
Pleno da semana pasada, non? O Sí, viernes, sí, o venres. sí, isto foi reciente. Fai 4 días. Sí, exactamente. Entonces, pues bueno, nos votamos a favor tamén da compra dese terreno. O que pasa que tamén lle recriminamos e lle pedimos ao alcalde que nos dixera para que uso se vai destinar eso, porque o Porto América, de logo, dinamiza bastante a comarca de Portas, ainda que podía haber outras actuacións, porque podías aproveitar, pois, non sei, para fomentar un pouquiño máis as bodegas da zona, podías fomentar para outras cousas, non só para Porto América, que o vexo ben, que o vexo estupendo, pero aproveitar eso para dinamizar máis, non? Bueno, axudan eventos como Porto América, axudan, bueno, feitos como o Camiño, porque xa non sei como eventos como o Camiño, porque xa non sei como titular en este caso o Camiño portugués, bueno, Portas é un concello eminentemente rural, dende o punto de vista de que a primeira actividade é o viño. Sí, completamente. Está vinculada coa viño e dentro do viño amparado de Rías Baixas con bodegas emblemáticas, entre elas unha Viña Almirante que está aí ao lado de Porto América, non? Sí, exactamente. Da azucareira, vamos. Sí, da azucareira, correcto. Bueno, aí en Portas hai 5 bodegas reguladas e tal, entonces creo que, ainda que a principal é Viña Almirante, que a cal está recibindo un montón de premios. Cooperativa, exactamente. E creo que, bueno, tamén debían ter unha parte tamén no tema de Porto América, debían ter unha parte significativa tamén para poder promocionar, non? Pero bueno, eso... Sí, aí xa vai dentro da organización de Porto América, eso xa... Pero me estaba referindo eu, era o terreno que, bueno, son 30.000 metros, son 3 hectáreas e pico de terreno, que, bueno, preguntamos ao Concello de que se van a dedicar e todavía non temos resposta do que se vai a dedicar, pero bueno. Señor Flores, que aquí o tempo corre máis que en briallos. Sí, corre moito, sí. A verdade que sí. Este tren pasa moi depresa. Entonces, chegamos ao final do noso tempo. Pero ten unha última intervención para dicir o que vostede queira, remarcar algo do que dixo, do que eu non lle preguntei ou do que vostede queira. 20-30 segundos. Moi ben, bueno, pois dicía ao principio que había 3 pilares nos que nos basábamos, o sea, o noso proxecto de Paraportas, que dicía faltábame un, e un era o da axuda á terceira idade ou do tema do SAP, non? A axuda aos maiores. Creo que Portas é un concello que é mellecido, que axuda a maior, todo aquilo que se poida dinamizar e facer para a axuda aos maiores, creo que é fundamental para o Concello, non? Entonces, eso era o terceiro pilar que a mí me quedaba ao principio. Quedou nosotros a política social, pero bueno, quedaron moitas cousas. Sí. Propostas de... En fin, habrá que volver outra vez. Sí, bueno, porque cando vos queirades aquí estarei. Bueno, estamos facendo ronda polos concellos e, lógicamente, polas forzas políticas que fan a xestión política nos concellos e tal. E agradecemos moito, señor Flores, que haya estado connosco esta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite, moitas gracias. Moi boa noite, gracias a vos. Bueno, e a todos vostedes, moi boa noite. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos. Estuvemos con Manuel Flores, portavoz do Partido Socialista no Concello de Portas. Estuvemos tamén con José Luis Villanueva, presidente da Agrupación de Parquistas de Carril, e con Cesario Pardal, o presidente do Clúster de Turismo de Galicia. Así que hasta a semana que ven, que será máis e mellor, se é posible. Moi boa noite, gracias por estar aí. Saúdos.